culpa foi toda miña da manía esa que teño de correr. Ti non tiveches culpa ninguna. Foi un accidente. Es traballar a Porto Zas. Veño vos propoñer algo que se podería converter nunha grande idea. Así que esa empresa para que traballas quere construir aquí un porto para cargueiros. Centro de abastecemento en ruta. Así é como lle chaman. Isto que é petróleo. Unha broma. Non é broma ninguna, é un equipo de básquet de Culleredo e hoxe viñeron xogar aquí a Porto Sás. Vámonos de aquí, petróleo. Bueno, pois como non lle dixas a Ana dunha vez, vai acabar por sabelo da peor maneira. Que lle digo? Es que estamos saindo xuntos, non? Simplemente quería recordarlle a vostede que ten 4 xuizos pendentes en Holanda por delitos ecolóxicos. O importante é que o noso proxecto para Porto Zas é bo para todos. Vai vir con nos a Vigo. É importante que visite un centro de rehabilitación. Sen o seu apoio e sen o apoio dos veciños, levar adiante o noso proxecto só me traería mala publicidade. Porto Zas seguirá sendo Porto Zas. Ana. Como vai a marchar así en secreto, prácticamente sen avisar polas boas? Non sei por que me dá a min que a partir de agora vou facer moitas cousas así. Polas boas. Se é polo asunto de Lancaster, non te preocupes, xa está todo solucionado, iso é o que importa. Quería falar diso e de máis cousas. Dormí fatal. E ti que? Eu non dormí nada en toda a noite. Queres un vaso de leite? Sí, gracias. Andrés, María sabe de Mónica. Non. Non, pero xa lle contarei no seu momento. Toma, anda. Gracias. Ai, teño os cadres desfeitos, Que hora é? Non sei, pero xa debe ser tarde. Sí. Teño que ir traballar. Eu tamén marcho. Quedín pasar pola casa da Antía para irmos xuntos á escola. Vale. Ata logo, Dani. Hasta logo. Bos días. Bos días. Tes cara de canso, sei que non dormiches ben. Queres leite? Sí, gracias. Voume duchar, vale? Tes galletas e cereais por aí. Colle o que queres. Está no meu cuarto, colgado na porta. Encontráchelo? Non, non o vexo por ningún lado. Seguro, ten que estar aí. Pois non, non está. Pero se sempre o deixo aquí. Dame o albornoz, anda. Ven a buscar. Mónica, teño frío. Dame o albornoz. Toma. Non o podes coller. Vai che caer a toalla, Andrés. Isto non ten gracia, Bueno, toma. Aburrido. María. María, non é o que parece.
María. María, espera. María, podo explicar, non é? Pobre. Debeu pensar que ti e máis eu... Mónica, está calada, por favor. Vale. Madriña, que non gaño para pagar as débedas, xa. Non fai máis que chorar, Mira, tes un barco no porto, tes aquí un bar. Podes dicir que tes dúas empresas. E disme que non che dan cartos. Me vai cajar limpo o cu, home, por favor. Primeiramente, Corriolo, o barco aínda non é meu. Ben. Porque teño que pagar os prazos dos créditos do bar. E despois, o bar, amiguiño, ten máis gastos dos que ti pensas. Gastos? Pero que gastos, Petróleo? Gastos. Que gastos? Se non pagan nin camareiros, Que gastos che fai Belinda todo de balde? Que gastos? Lindiña de balde. E logo non. Lindiña é unha máquina de gastar. Ti sabes o que é unha máquina de gastar? Lindiña. Que se cortinas novas, que se mantéis novos, que se roupa nova, isto, outro. Vai dali. Vai dali que... Non é unha boa, toma. Aló, ainda por riba, últimamente... Sei que ten esa muller que anda con moito misterio, Moito misterio. Hola, chicos. Ei! Tachan. Gústache, papi? A ver unha voltiña. A ver outra, a ver outra. E mira unha cousa, lindiña. Canto che custou? Ai, chico. É o único que se te ocorre dicir. O xusto. É para bailar o tango. A tango? Estou cheo para tangos, Ai, que aburrido. Paso. Guapa. E se quedamos para cear? Non... Non teño nada que facer contigo, verdade? Pois non. Non era o meu tipo. Isto do tango é ridículo, non che parece? Pois a min hai poucas cousas que che me gusten máis que ver un home bailando tango. Queres que che diga? Mira para aí, feliz, sen preocupacións. Fai ben. Máis o vestido quedolle... Bueno, nin que fixeron para ela. Mira, ti pensa que isto é un tipo de investimento. Agora vais a chenche o bar de moscóns para lle ver as patas. Para patas bonitas as miñas. Tens razón. O que quira ver mulleres que vai á súa casa a mirar a súa, ou que? Mira por aí. Se empesan os moscóns, xa. Deixo andar, non che pagou o café. Que cousa bonita, mima. Que va. Que? Enchendo o ollo aí cunha revistiña de porno, non? Non é de porno, é un catálogo de lencería, ves? Ti non crees que estas cousas podían ter saído aquí na tenda, neno? Sí. Aquí os camisóns por o gran sol é o mellor que hai. Non son camisóns, home. Eu que sei, hai que variar a oferta. Para a clientela feminina temos moi pouco, Ainda menos para as que van á meixa, Con unha picardía desas por riba da canela que ven... Isto non é para ir á seca, Evaristo. Isto é para ir de festa ou para estar co home na cama, eu que sei, non? Este? Daca. Ei, imagínalas... Evaristo indo cunha picardía desas por aí adiante. Sí, quería algo. Sí. Podedes por este cartel aquí? Tarot Artemisa, se queres coñecer o teu futuro, chao. Sí, poño yo, sí. Gracias. E logo... esa adiviña, non? Sí, podo adiviñar algunhas cousas. Pois eu doucho o que queiras se adiviñas como me chamo eu, Vasme dar algo ti a min, para que eu che diga algo que xa sabes. É increíble. Eu xa sei, pero adiviñas ti és quen ten que sabelo, Xa che, chao. As cousas non son tan fáciles, hai que mirar nas cartas e todo eso, non si? Pois si, algunhas cousas están escritas, eu teño un don especial para adiviñalas. Aínda que algúns escépticos, como a ti, Evaristo, non o crean. Aí tes, adiviño o teu nome.
Non, home, non, que non adiviñei. Oín que lle chamabas así cando entrei. Pero, si queredes saber que vos depara o porvir, vídeme visitar. Estou nunha caravana na entrada do porto. Ata logo. Chao. Ala. Que? Imos. Eu quero saber o que me depara o futuro. Aí sí? Eso sei no eu, Non me mires. Ladislao. Non me mires así. Mírame os ollos. Beixo, beixo. Beixo que che van timar. Esquete. Vamos. Ai, mira que atrevido. Eu isto non o poría nunca en Portosás, pero no Caribe, debaixo dunha palmeira é outra cousa. E isto que che parece? Con este conxunto... Seguro que un deses morenazos sabrosones se fixa en min. Mira, de min para ti, xa me tarda en marchar. E ti por que non te animas e non lle dis ao teu xuís que che leva unha semaniño que iba a tomar o sol? Nena, que che pasa? Que tes? Que tes? Nada, non pasa nada. Que? Pausou algo co xuís? Con Andrés non? Seguro? María. María, non houbo nada, xurcho. Podo che explicar perfectamente o que pasou. O que pasou ben o vin. Fora, larga de aquí. María, Celia, podenos deixar sós un momento? Sí, sí. Que ti non tens que marchar. Ten que marchar el. Non se quero ver diante. Ui, ui, ui. Cousas de mozos. Non é o meu mozo, Celia. Vale, vale. Hola. Que pasa? Canto tempo imos ter que votar sen falarnos? Hola. Iso está mellor. E desde a lonxa de Portosás tamén nos chegan noticias. Baixou o prezo da pescada e do polvo. E non haberá unha noticia mellor en Portozás que as fluctuacións de prezos na lonxa. Creo que chegou unha muller que vota as cartas. Sí. Que noticia pro periódico, Adiviña en Portozás. Se xa es borde. E rematamos con esta canción que está soando. Só nos queda desexarlle unha boa viaxe a Celia Rei, a nosa alcaldesa, que marcha de vacacións ao Caribe. Que envexa. Sí, sobre todo porque vai polo morro. Como que polo morro? Pago concello. E iso como sabes? Dixo ela. Sí, que ia gastar un peso agarrada de miña tía nun hotel de luxo no Caribe. Home, por fin algo interesante pro periódico. A ver, conta. Non penso decir nada que a prexudique. É igual, podo saber no concello. Vou ir consultar o presuposto, mira. Non, Chano. Ei, non te preocupes, ninguén ten que saber que mo dixeches ti. Pero isto é unha noticia, non mo negarás. Hasta logo. Que che queda, meu? Gracias, meu. Hasta logo. Vémonos, xente. Mira que tarda esta muller hoxe, Que hora é, Curriolo? Ainda non pasaron 2 minutos, diz dai un pouco. Ainda por riba marchou co xurxo ese que non che me gusta nada, xa. Eu, en vez de Celso, vou che chamar celoso, Non, home, non. Eso non, celoso non son. O que pasa é que... non sei por que ten que marchar con ese. De por riba que a pinta que leva hoxe. Mira ti. Irían á praia a coller caramuxas, que sei eu onde anda. Irían á praia, disque. Deulle tempo a percorrer a praia 10 veces, che. E mira que temos praia en Portosás, Arrede aí. E mira unha cousa, o rapaz este do Xurxo é tan guapo como di hoxe. Eu que sei eu se un home guapo, o petróleo. Home, algo de planta ten o chaval e percha, pero eu que se son eu máis interesante que el, non? Mira, eu que lle ollo as rapazas pola rúa, é que está buísimo. Pero ese che dixe, non entendo deso. Estás segura? Que sí, Berta. Vino seu. Andrés e máis Mónica estaban abrasados e de por riba medio espidos. Non intentou explicarse? Sí. Dixo, isto non é o que parece. Mais tópico non puido ser. Despois veu ao súper, botei no dali en menos de nada. Que estas cousas pasan. Sí, Berta, pero sempre todo o peor me ten que pasar a min. E por que non deixas de queixarte e miras o que é mellor para ti?
a infidelidade non é algo tan tremendo. Depende. Eu pensei que me quería. A quen che dixo que non? Poida que se liase con Mónica. Se sempre estivo enamorado de ti. Berta, ti sabes mellor que ninguén que por moi enamorado que estea de min, non é a primeira vez que o fai. Oi, que daquela ti non andabas con ele, eh? Non é nin parecida a situación. Vale. Perdón, vale. Estou nerviosa. Vale. Tedelo que solucionar entre os dous, María. Falade. Berta, non creo que isto teña solución. Xa verás como si. Pois aquí vexo que o teu futuro profesional está moi, pero que moi ben, eh? Si tes que confiar máis nos teus instintos. Es un lince, ti, nos negocios. Menos mal que alguén se dá conta, porque teño unha idea que vai revolucionar o negocio dos efectos navais. Vou introducir artigos de lencería mariñeira. Genial, sí. Aquí vexo un cambio, eh? Un cambio importante na tua vida. Non irei caer dunha torre, non? Non vas caer de ningunha torre. As cartas non se leen literalmente. Xa, é como había tanta xente caendo, dijo, a ver se... Non es tío que vai caer da torre. Ajá. O que podo interpretar nesta carta é que vas ter un cambio importantísimo na tua vida. Un cambio? Sí, grandísimo, eh? Esta aquí, este é o cambio, é unha muller. Unha gorda, non? Pero moi justo. Va seguir. Esta é unha estampa do século XV, que non ten nada que ver co que vexo eu. É, que vesti como é? Esta muller é unha muller morena, esbelta, preciosa, unha muller que ten uns ollos amendoados. Amendoados, sigue. Ven de fora, sí. Estades predestinados a estar xuntos. E onde teño que buscala eu? Non, o mellor é que non a tes que buscar. Esta muller vaite buscar a ti. Só tes que esperarla, eh? Perfecto, entón. 1000 pesos. Con tarxeta non pode ser. Pois estes son os gastos do Consello e, como podes ver, non hai nada irregular. A non ser as 300.000 pelas de gastos de representación da alcaldesa. É acaso un delito que un concello teña unha partida de gastos de representación pro alcalde? Home, se por gastos de representación se entende unha viaxe no Caribe, sí. Pois eu non creo que Celia pague as súas vacacións con cartos do Consello. Non, Paula, Icha non ten razón. Ela dixo que as súas vacacións as pagaba o concello. Pero non é normal que Celia faga algo así. Claro que non é normal, é ilegal. Non sei, Celia nunca fixo nada irregular. Eu o único que sei é que teño unha noticia pro periódico. Sería mellor que falase con ela, non? Antes de mandar a noticia ao xornal. Paco, que tal? Son Chano. Sí. Mira, teño unha exclusiva. A alcaldesa de Portozás paga as súas vacacións no Caribe con fondos do Concello. Espera. Que? Non deberías contrastar a tua información con Celia? As declaracións de Celia son a segunda parte da historia. Pois a noticia son as contas do Concello. Paco, perdoa, saques aí? Sí, mira. Douche outra vez. A alcaldesa de Portozás... Anos de coller a noita. Estou seguro de que Belinda anda con Xurxo ese, eh? Carallo vai andar Belinda con Xur, xame. Esa é darlle voltas ao asunto. Que cadra todo. Cadra todo. Zapatos de tacón, vestido novo, pero que pasa? Todo o día por aí, veña. Sabemos todos aquí en Portozás que non ten rival, se non son eu. Sí, xo sei, pero as mulleres son moi reviradas, Manjo, as mulleres son moi reviradas. E cando aparece un que é guapo, porque o tipo é guapo, xa andan todas detrás del. É guapo, a ti gustache. A ti gustache. Ali ven Belinda. Ven da lanxa, animal. Veña, agarra para ello. Sí, ten razón. Que non teño... Mellor non teño motivo, eu que sei, mas onde vai topar algo mellor que a min, ah? Voilà, veña. Pero mira por aí, me cago nas columnas, mira por aí. Tranquilo, home, tranquilo. Pero como que tranquilo, mira... Tranquilo, Petróleo. E tamén dixo que ia ter os ollos como a améndoas, oiches? E dixo si ias ter lote con ela? Non, ela só pode predecilo inmediato. O inmediato vai a timo. Saberás ti de cousas paracientíficas, nin de nada deso, Evaristo. Canto che levantou a... 1000 pesos, Os cartos mellor investidos da miña vida, que? 1000 pesos. Miña nai, eu por 1000 pesos conto-che historias peor que as de Petróleo.
con Madonna ou con quen che dé a gana. Como che teño que dicir? Artemisa non conta historias. Ela ten un don para predicir o futuro, xa está. E ten o don para levantar 1000 pesos. Non me extraña. A cara de primo que tes. E para cara de cuñado xa chegas ti. A rir cando aparece por aí esa mosiña de pernas longas e ollos de amendo. Xa verás ti. Mira como me derreto que emoción. Boas. Hola, estaba che esperando. A min? Sí, ela dixo que me ías vir buscar. Xa. Quen? Que quería? Ben, é que son nova aquí e... Eso tamén o sei, tamén o dixo ela. Tamén, xa. Pois parecerabas unha parvada, pero cando pasei por diante da porta, crin que podería estar lencería. Non é unha parvada, é o destino, porque Artemisa tamén dixo que o da lencería que era unha idea xe... Esta é unha tenda de efectos navais. Aquí tentacións non lle temos, guapa? Non, xa vexo, xa. Ben, pois nada, disculpen, Perdoe, señorita... Mariña, chámome Mariña. Mariña, que nome máis bonito. Eu son Ladislao. Ai, Ladislao, que original. Si é por Cubala, pareceríalle un atrevemento pola miña parte se a convido a tomar un refresco ou algo. Encantada, sería un placer. Gracias. Hola, María. Hola. Que fas aquí? Véñome a desculpar. Desculparte? Vesme pedir perdón por te deitares co meu mozo. Tiñamos que ser sinceros contigo, pero non sabíamos como dicircho. Pois non me tenes que dicir nada. Xa o comprobei eu mesma. Enténdeo, poida que Andrés nunca deixara de quererme. Non sabe lo violento que todo isto para min. Enganoume como unha parva. Non foi a nosa intención. María, eu onte pola noite fun á súa casa para me despedir. Pero despois, non sei como, pois comezamos a bicarnos. Podes aforrar os detalles. Perdoa. Sei que o estás pasando moi mal. Pero xa verás como co tempo esqueces, Andrés. Mira, marcha, por favor. Adeus, María. Bueno, e ti que? No teu Caribe, pois, eu que sei, seredes relaxados daquela maneira, pero aquí estamos en Portosás, entendes? De que falas, padre? Falo do que estás facendo. E que estou facendo? O que estou facendo? Xorxo, que? Como sabes, contoucho é? Non. Seino e chega. Non o contes, que ti largas todo, Prometiña a Xurxo que era un segredo entre nós. Pero que segredo, nin que neno morto, lindiña. É que isto ten que acabar xa. É que ti non sabes como me poño eu enfadado de todo. É que non o sabes, Pero se é un traballo como outro calquera. Gaño cartos, gústame facelo, dárseme ben. Miña nai querida, pero ti sabes o que és? Ti és unha asquerosa. É o que és, ti. Machista. É curioso, non? Que sendo de Cormelle non che vise nunca por aquí. Non, eu non son de Cormelle, son os meus pais. É que hai moito tempo emigraron a Suiza, eu nacen ali. Se un que sei eu, soubese que estiven toda a noite a falar cunha moza de Cormelle. É que sabes tanto e falas tan ben. Nunca coñecín a ninguén tan inteligente como a ti. Xa. Pero logo de que serve tanta intelixencia, entendes? Se non cho recoñecen, nin cho din. Boa, non cho creo. Seguro que cho teñen dito moitas.
Sabes unha cousa, Mariña? Desde o primeiro momento que che vin, non sei, souben que estábamos predestinados ou así. Si eu sentín algo que non sentira nunca. É o destino, xa cho dixen, está escrito. Non podo, Ladislao. Ainda non sabes cousas de min. Pero xa mas contarás despois, non? Non pode ser. Non che justo, é eso, claro. Non é eso. O problema é que me gustas demasiado. E entón? Non me podo enamorar de ti. Mañá volvo para Suiza. Mira, vim para quedar aquí. Quería montar un negocio cunha amiga en Santiago, pero ao final marchou cos cartos. Que miserable. Xa. Agora debo 3 millóns de pesetas. E por eso debo aceptar ese traballo en Suiza, para pagar o que debo. Claro que 3 millóns son moitos cartos. Se polo menos tivese 500.000 pesetas, pois para pagar os intereses. Que? Se tiveses eso, que? Podería quedar aquí e buscar traballo. Ah, pero 500.000 pesetas podo chas conseguir eu. Non aceptaría. Que? Que non acepta que marches son eu, entendes? Vou polo banco e saco ese medio millón, non te preocupes. Ladislao, non me coñeces de nada. Non. Neso estás moi equivocada, Mariña. Coñézoche de sempre, sabes? Levo toda a vida esperándote. A alcaldesa de Portosás paga as súas vacacións no Caribe con fondos do Consello. Pero como puideches publicar isto sen falar con ela antes? Fixo ben. Esta vez vai caer o pelo a esa víbora. Pois eu non o creo. Seguro que as cousas non son así. Se lía de ter unha explicación, xa veredes. Pois a ten xa non la virá contar, non? Eso tiñalo que ter falado con ela onte. Ola, ten razón, Non podes ir por aí falando mal da xente sen lle dar polo menos unha oportunidade que se defenda, Pero é o meu traballo, Curmán. E sei como facelo. Primeiro das a noticia. Sí, pero hai que contrastala. Ao día seguinte publicamos o que ten que dicir o afectado. E ao terceiro, as opinións da parte contraria. Así se crean as polémicas. Das noxo. Espera, Paula. Non te poñas así, muller. Pasa de min. Teño que facer o meu traballo. Tranquilo, rapaz. Aquí tes algo para publicar. Ramón Couto, un cidadán de Portosás, está levando unha campaña de recollida de firmas pedindo a destitución da alcaldesa. Queres ser o primeiro en poñer a túa firma? Non sei, señor Couto, igual Paula ten razón, non? Que vai ter razón, non? E ti que? Non dices nada, lá? Nada, eu quedei lilocha. Non sei que contestarlle a esa muller do que me contou onte, non sei. Que diste? Que falas? Que non esperaba de Belinda, che, que non esperaba que de joate mal a joate peor, che. Pero que pasou? Contame a min, a ver. Daquela xa non sodes mosos. Non, Miriam. Pero non o podes deixar. Il quereche moito. Non o deixo eu. Deixámolo os dous. Por que? Xa non vos queredes? Non é iso. As persoas, ás veces, por moito que se queiran, son moi distintas. Non te poñas triste. Anda, vai levar as cousas ao teu cuarto e despois pos na mesa, vale? Vale. María, tesme que escoitar. O que viches onte na miña casa non era o que parecía. Deixo, Andrés. Espera, por favor. Cando chegaches, eu estaba saindo da ducha. E Mónica, que dormiu ali, pero non dormimos xuntos, empezou, non sei, a xogar co albornoz e... Mira, non sei como podes inventar unha historia tan estúpida. Que pensas, que son parva? María, non che estou mentindo. Fala con Mónica, ela Xa pode... falei con ela. E a súa versión non se parece en nada á túa. E desde logo é máis convincente. Que che contou? A verdade. Adeus, Andrés. Merjacho, non sei, xa non sei. Eu entendín polo que ela dixo que andaba
que andaba con alguén por cartos. Pero que tamén, a base que teño eu é que o dixo con tal descaro, é que era moito descaro, o mellor eu entendín mal e non dixo iso. Ti crees que diría iso? O qué? Que anda con mestre por cartos, melgachiño. Quen? Belinda, a miña muller, anda con mestre por cartos. Que fago eu agora? Que fago? Os cornos impoñen moito nos touros, pero quítanlle respeto aos homes. Así que se os tes, mellor que non chos vexa ninguén. Non sei, non contaba eu. Non sei, non contaba eu con esa resposta, che. Sempre esperades moito de min. Que non sei. Que non estou seguro de que ande co Xurxo ese. Pero vou non saber agora, ó. Ai, Melgacho, estabas mellor calado. Aí tes, Paco. Hasta logo. Hasta logo. Que? Ante houbo cachelada, non? Por que me tomas ti, Eu son un cabaleiro. O que pasou esta noite entre Mariña máis eu é cousa nosa. Iso que queres dicir, que onte non mollaches? Bo, mira, non estou para aturar as túas animaladas, entendes, Evaristo? Teño que ir ao banco. Vas quitar cartos? Sí. 500.000 pesetas, os meus aforros. Aquela vou cobrar. Non son para ti, son para a Mariña, que ten aí unha débeda e... Ti estás mal da cabeza? Vas gastar os teus aforros con unha fulana que non coñeces de nada? Como que non coñezo de nada, Pasamos toda a noite xuntos e foi precioso. Seuche caro de carallo. Se foras ao Salto a Cormelle, arreglabas por 1.000 pesos. Señor Currás, por última vez, Mariña non é desas, Como yo teño que dicir? Estamos? Mira que espas pan, ladillao. Te has feito parvadas, pero como este ningunha. Non é parvada ningunha, Evaristo. É a muller da miña vida, entendes? Se a coñeceses, eu que sei, todo saiu como predixo Artemisa. Se a coñeceses, non desconfiarías dela, xa verías. Sabes o que che dixo? Que para min, a túa e mala outra, a adiviña, están compinchadas para deixarche seco. Sabe lo que che dixo? Que? Que a envexa, amigo, a envexa é un sentimento moi mesquiño, Moi mesquiño. Está enamorado. Ai, mi cajina. Seguro que a miña tía nos esperaba que a colleran. Porque seguramente non tiña nada que ajochar tampouco. Era boa. Se colara. E petróleo? Petróleo. Petróleo anda cheose noutro planeta, a niña. Como vai iso das firmas, señor Couto? Porque eu quixen falar con Celia, pero non quere facer declaracións. Pola conta que lle ten. Seguro que está agarrada a mesa do despacho para que non lla quite. Parade de firmar aí. Escuitade a Celia. Non hai nada que escuitar. Vos. Como que non hai nada que escuitar? Non lle deixastes contar a verdade, polo menos escuitade agora. Parece mentira, sí. Parece mentira que teña que ser a última en saber que me queredes botar do cargo. E todo, porque esta, a que quero, teño na casa como se fose unha filla. Anda contando por aí o que non debe. E sobre todo a quen menos debe. A este mocoso, que non sabe o mal que lle pode facer a miña reputación xogando a ser xornalista. Celia, eu non quería... Cala a boca, ten vergonza. E vos que? Que? De vos sí que non o esperaba, non.
Sempre tiveste a miña porta aberta para o que fixese falta. E agora que? Mirade como o pagades. Déixate de volta, Celia, di a verdade. Ias pagar as túas vacacións con cartos do Consello. Non eran vacacións, eran cousas de traballo. De traballo. Desde cando forma parte do traballo dos alcaldes ir ao Caribe tomar o sol? Non ia tomar o sol. Ia facer unhas xestións para o Consello. Ala, vedes como non era o que pensabades? E que clase de xestións? Ías mercar cocoteiros para adornar o paseo marítimo? Non, tampouco era eso. Era un acto de irmandamento. E irmandar unha vila da lá coa nosa. E a que se debe ese irmandamento? Fundámola os de Portosás ou é que se chama Portosás de Trinidad? Se cadra, tamén fan encaixe e todo. Pois mira ti por onde, tamén palillan. Eso teño que velo eu. Xa verás no seu tempo. Podes nos contar eso, algo desa vila, non sei como se chama, de quen foi a iniciativa de comandamento? Polo de agora, non teño nada máis que dicir. Adeus e moitas gracias a todos. Adeus. Está Andrés? O xuiz está. Ten cita? Chamoume el. Ademais, eu non necesito cita para falar con Andrés. Sabía que me ías chamar dun momento a outro. Como leva a túa ruptura con María? Que lle contaches? Eu só fun ao súper para intentar falar con ela, pero non escoitaba. Por moito que lle dixese, non facía caso. Mónica, que lle contaches? Que che dixo ela que lle dixera? Que ti máis eu pasamos a noite xuntos. Por favor. Vala creer a ela. Pensei que cambiaras, Mónica. Non é que pensei de veras. Pero segue sendo a mesma mentireira manipuladora de sempre. Mira, Andrés, se me chamaches para me insultar, mellor marcho. E digoche algo máis. Estou seguro de que estabas ao tanto da manobra de Lancastre para o porto de abastecemento. Soltame. Ti sabías que clase de negocio quería montar aquí, verdade? É o meu traballo. Non te quero ver máis por aquí. Non te preocupes. Adeus, señorita Mónica. Ben feito, señor xuiz. Non se metan onde non a chaman, Pitusa. Por suposto, desculpe. Así que é certo, eh? Eu non o quería creer, Lindiña, pero é certo. Pero que lle pasa a Petróleo? Posición. Home, Evaristo Currás, a que se debe este honor? Está o xuiz? Non, vai no despacho da alcaldesa. Que fixeches? Eu non fixe nada. Logo vai tardar moito. Non sei, que lle queres? Quero lle facer unha consulta. Ajá. Pode esperar aquí sentado? Senta. Se tes algunha dúbida de carácter legal, eu podo che axudar. Pitusiña, que eu non son amigo de denunciar a ninguén, eh? Preito sí, pero o que non vai comigo, non vai comigo, entendes? Algo en falar do Código de Honor que ten de los delincuentes, sí. Aí sí. E ti non sabes que os percebes non nos comemos nós, que os comen outros. Mais aquí, en Portosás, hai xente que non é trigo limpo, Pitusa. Se sabes que hai alguén delinquindo na vila, telos que denunciar. Home, delinquindo, aproveítanse da xente que lle fai caso. Aproveitarse da xente.
pode ser un delito. E cando o é, haino que denunciar. A dalle, igual chega con que se vayan de Portosás e xa está. A ver, que che pasa? Fancha competencia desleal? Veña, conta dunha vez o que teñes que contar. Me cago na, que xa non aguanto máis, ó. Pois mira, aquí, en Portosás, hai dúas tipas que están embaucando, timando a máis de 4 parvos. A un parvo. A Ladislao. Como sabes? Entendo. En que consiste o timo? O timo consiste en que son dúas, non? E unha é a pitonisa, a adiviña, e a outra, o gancho. A outra materializa os pronósticos da adiviña. É un truco moi vello. É un delito. Un delito, dilo ti. Sí que o é. O que pasa é que ás veces non é fácil demostralo engano. Non é fácil, non, senón que yo pregunten aos peixes. Mira, hai nas que ir buscar e detela xa. Tranquila, que igual ainda é peor, porque se se entera Ladislao, vai levar un chasco como o mundo, E ti non queres ferir os seus sentimentos. Non me importan a mí os sentimentos de Ladislao. Eu quero xustiza, aunque sexa para un tipo que está pasando por horas baixas. Nunca deixarás de sorprenderme, Currás. Ti outra vez? Sempre tes que andar ti polo medio. Mira, creo que non fun eu a que se metiu no medio. Tranquila, é todo teu. Mónica, eu non estou competindo con ninguén. E máis, non quero saber nada dun home que bota a perder unha relación simplemente por se deitar con outra muller. Deitarse? Non me deitaría con el, nin que fose o único home do mundo. É que están todos os xornais, Celia. Non, é que non me cabe na cabeza que fixera unha cousa así. Fíxeno sen pensalo. Non se me ocurriu nada mellor que mentir co conto ese da Vila Palilleira de Trinidad. Non, iso tamén está mal. Pero referíamos das vacacións pagas a conta do Concello. Xuís, levo moitos anos no cargo e nunca collín vacacións. Vale. Pero iso non justifica que cando se decida collelas as pague cos cartos dos contribuintes, Celia. Sí, sei que fixen mal. Sei. Sei que como teño unha partida destinada a gastos de representación e dietas, pois... As vacacións non son dietas. Xo sei. Pero nunca botei man deses cartos. Aí están as contas, para velas. Estáme dicindo que nunca pagou as comidas de traballo nin os desplazamentos con cartos do Concello. Nunca. Sempre paguei do meu peto. Eses cartos destináronse a cousas máis necesarias para a vila. E ten facturas deses gastos? Sí. Teño un libro de contas. Pois entón, presentes as contas. Pero aínda así o que fixo non está ben, As contas dos concellos sempre teñen que estar claras, Celia, sempre. É tan claras que están. Que eu non dubido da súa integridade, pero non podo administrar os cartos públicos como se fosen seus. Sí, pero sí que podo administrar os meus como se fosen públicos, non? De iso ninguén se queixa. Non, iso tampouco, nin unha cousa nin outra. Mire, o que pode facer é convocar un pleno e expoñer esas contas. Así tal vez aclare todo. Que remedio me queda. Pero a miña reputación xa está manchada. Sí, pero a culpa ten a vostede. Porque vostede foi a que amañou esas contas. Ou non? E a que mentiu en todo ese asunto da Vila Palilleira. Xa. Todos están convencidos da miña falta de honradez. Pensa que debo dimitir. Os políticos, Celia, non só teñen que ser honrados. Tamén teñen que parecelo. Sobre todo parecer. Que? Xa non quedan parvos que timar aquí en Portosás, non? Llevar isto, Currás, o descrido. Que ves, a que che lea o futuro? O futuro, vou che ler eu a ti. Sí, pois abola. Ala ver. Pois mira, vexo unha parella.
Dio, van vestidos de verde, Serán marcianos, non. Pois non son. É a Garda Civil. É a Garda Civil que che vai levar presa a ti. É máis a tua amiga que fai de gancho. Non sei de que gancho me falas. Ai non? E logo o medio millón que lle aclastes a Ladislao, que? Está ben, Evaristo. Imos facer un trato, tío. Partimos o diñeiro. Ajá. Eu douche un tercio, porque cales a poquiña. Ai, sí. Mira como me desestabiliza un tercio. Sendo fora a metade... A metade? Eu non me deixo aquelar nin pola metade nin por todo o ouro do mundo, A mí non me veñas con... Ai, Evaristo, crin que eras máis listo, Ás veces tamén me sorprendo eu a mí mesmo, Non se pode ser sempre tan listo. Hai que andar un pouquiño a pé, outro pouquiño andando. Pois mira, sabes que che digo? Que? Fai o que queiras. Vai a policía e a ver como lle explicas a relación que temos ao gancho ese, eu que disto. Xa está ben, non? Imbécil, botáchelo todo a perder, para que baixas? Este non tiña como demostrar nada. Dame igual. Saliu o polvo da furada, Agora que? Toma, devolvellos a Ladislao. E ti crees que este mangante vai devolver os cartos a Ladislao? Vai quedar con eles. Un respeto, Que respeto. Podes dicir que me perdoe. El non merece o que lle estamos facendo. Eu non lle teño nada que dicir a Ladislao. E vos, agora mesmo, poñevos fora de Portosás, Quen eres ti? Vale, pero que saiba toda a verdade. Estou farta de tanta mentira. Ai, agora queres contar a verdade? Pois vai a igrexa ao confesionario, Jopiña. Eu xa teño o que quería. Díxencho, non lle vai devolver. Cala xa, Paca. Como? Paca? Sí, Paca, Paca, non? Era joderte misa. Pois sabes o que che dixo? Que? Que tes bastante máis cara de Paca, vaca? Mira. Quieta, A ver se marchas. Que tiña... No, que marchades sois vos, Así que largando de aquí. Veña. Deberíamos chamar a Garda Civil. A Garda Civil non, Xa se van agora e non volven máis e xa está. Pero son delincuentes. É que queres que lle faga eu, logo? Ten que haber de todo. Nós safámonos delas e listo. Que non nos zafamos é de ti. E non se che ocorre quedar cos cartos, Cos cartos? Non, por estas, Vou devolver peseta a peseta a Ladislao, Eso espero. E non esquezas que me debes unha. E vouche cobrar. Ai, que carallo. Ai, chico, eu simplemente estaba dándolle clases de baile a Xurxo. Clases de baile? As agachadas, non? Por que non me dixeches nada a min? Porque lle prometín que non o contaría a ninguén. Pa min unha promesa é sagrada. Era un segredo. Queríalle dar unha sorpresa a Berta. Claro. Sorpresa le ven, Berta díxome que lle gustan os homes que saben bailar o tango. Eu son un negado pro baile. Eso é certo, chico, negadito, porque teño os pés pisoteados. Pero ti que pensás, mi amor? Que estábamos liados, ou qué? Se che conto que cheguei a pensar, lindiña. Ai, pero mi amor, que muller se vai fixar noutro home estando contigo? Cielito. Aí ven. Bailas? O qué? Non me digas que sabes bailar o tango. Deféndome. Que envexa me das. Oxalá o soubese bailar eu. E ti xa sabías. Eu? Non, nunca me ensinaron. Podeche dar, lindiña, unhas clases. Claro que sí, fagoche un preso, aprende rapidísimo, seguro. Sí? Pois veña. Tamén pode ir eu. Se ti xa sabes. Pero ti precisas parella. Xa non, pero eu case prefería empezar con alguén que, non sei, que saiba tanto como a min. Ou sexa nada. Que che poño, Bertiña? Un zume. Hola, Dani. Hola. Está Andrés? Non, pero ha de estar o chegar, Vale, pois entón vou no esperar. Queres tomar algo? Non, gracias. Arrei aquí é ben incómodo este sofá. Pois tiñas que vernos a mí máis a Andrés dormindo outro día nel. Que Andrés dormiu no sofá? Sí, a noite que quedou Mónica a dormir. Eu máis el dormimos no meu sofá cama, ela no seu cuarto. María, Iria díxome que ti e Andrés estabades enfadados, é verdade? Sí, pero supoño que todo ten arreglo.
Eso espero. Porque Andrés leva uns días que dá pena velo, Hola, María. Seguro que queredes falar. Pensei que xa non querías saber nada de min. O que non me debía querer ver diante es ti. Non sei como poden olvidar de ti, Andrés. María, xuroche que non pasou nada outra Non me vez. tes que xurar nada. Creoche. Non sei como puiden creer a Mónica e non a ti. O de Mónica non vai volver pasar. Non creo nin que se atreva a volver por aquí. Vou subir ao despacho de Celia a darlle isto. Vai saber o que opina a xente de Portosás dela. Esta vez vai ter que dimitir. Boas tardes. Teño algo que vos dicir. Un bo amigo díxome unha vez que un político non só ten que ser honrado, tamén ten que parecelo. Pero ti ni no pareces ni no es. Eso é algo que tedes que decidir vos. Xa está decidido. Pero queres deixala falar? Cometín unha irregularidade, e recoñezo. Pero nunca roubei cartos do Consello, de eso podedes estar seguros. E aquí están todos os meus gastos de dietas e representación destes anos. Eso non é proba ninguna. Proba que todos os gastos de representación e dietas foron pagados por mí. Pódeme dar unha copia, Celia? Espera, cada cousa ao seu tempo. Os cartos que o Consello destinou para estes fins investíronse en cousas necesarias para a vila. Pero querías pagar unhas vacacións ao Caribe con cartos do Consello. É que esas 300.000 pesetas non son nin un tercio do que eu lle aforrei ao Consello a non cobrar as miñas dietas. Así que admites que eran unhas vacacións. Eu non crin unha palabra desa mentira do irmandamento. Ademais de ladrona, mentireira. Teño que recoñecer que... Sí, un segundillo. Celia, perdón, é o cónsul de Trinidade. Acábame de confirmar a asistencia da aldea de Portozás de Indias. Quere falar con vostede. Perdón, un momento. Chamei ao cónsul para saber o nome da poboación coa que se quería ir mandar Portozás. Di que existe, pero que non sabía que palellasen ali. Moitas gracias, señor cónsul. Adeus. Gracias, Chano. O cónsul di que a aldea foi fundada no século XVI posiblemente por un natural de Portosás. Non creo nada. Cala, escuita, Ramón. Isto vai che gustar. Chamábase Couto, o adiantado Pedro de Couto. Será antepasado teu, Ramón? Dilo en serio. Acábamo de decir o cónsul. Un Couto, o adiantado Pedro de Couto. E sabía vostede da existencia dese antepasado seu? Muller, os Coutos sempre fixeron uns quejantes cousas polo mundo, así que... Non hai nada máis que dicir. Moitas gracias e boas tardes. Celia, como sabía que había unha aldea en Trinidade que se chamaba Portozás de Indias? Non o sabía, acabo de descubrilo. Xa. Pero entón como... Mentí, ia ir de vacacións. A chamada do cónsul foi un golpe de sorte que che debo a ti. Pero isto non o vas publicar? É increíble. Pero por que pensa que non o vou publicar? Porque ninguén che ia creer. Xa intentaches unha vez difamar a unha honrada alcaldesa e saiuche mal. A próxima vez ninguén che vai creer. Chapó, Celia. Vostede sí que é unha política. Que pase unhas boas vacacións no Portozás de Indias. Agora de vacacións pouco van ter. Vai ser unha viaxe de traballo. Sorte, Chano.
E ti, por aquí? Queríame despedir de ti. Pero Evaristo díxome que marcharas e que solucionara o da débeda e el trouxome os cartos que che prestei e todo. Non houbo débedas, Ladislao. Mentinche. Era toda unha farsa para quitarte os cartos. Entón Currás tiña razón, Estaba descompinchada, Artemisa máis ti. Sí, e non sabes canto o sinto. É curioso. No fondo sabía, pero non sei, negábame a creer que era certo. Pois desgraciadamente era. Se non nos chega a pillar o teu amigo, estaríamos moi lonxe cos teus cartos. E por que me viñeches dicir? Eu prefería quedar como estaba, Porque ti non te mereces isto, Ladislao. El home máis maravilloso do mundo. O máis parvo, dis? Non. Parvos somos todos os que pensamos que somos máis listos que os demais. Ti non és parvo. Ademais, non podía marchar sin que souberas que o que sentía e o que dicía era certo. Mariña, eu non estou acostumado a que me pasen estas cousas, sabes? Non xogues comigo. Eu estou enamorado de ti. Marcho. Volverémonos, ben? Claro que sí. Está escrito, non? Que, mestre? Agora baile do salón, non? Deme che papote. Está botada a perder de vez. Ai. Berta faise dura, pero despois vaime pedir para bailar. Evaristiño, ainda non che dei as gracias polo que fixeches por mí, Non é nada. Eu xa non che tiña que axudar. Deixar que che timaran por badulá que é ignorante. Sabes que espero que Mariña veña pronto, porque a estas alturas xa non sei saber a muller que se fixe en mí. Que, Ladis? Queres ser a miña parella de tango? Quen, eu? Sí. Se existe, sí. Veña, insisto, vamos. Berta faise dura. Fai a propósito. Sí. Mire que retirada, Total, non se perde moito, Mira que maneira de facer o checha. Non saio aí a bailar nin a que me paguen, bueno, non. Hola, Currás. Cal, Pilusa? Acordaste que me debes un favor? Non me acordo ben, non? Agora podesmo pagar. Apuntei máis clases de baile de Belinda e faime falta parella. Tocouche. Eu? Bailar? Estás de chiste, non? Que me desestabilizo coa risa. Eu bailar. Non teñas ansia. Que che estabilizo eu? A bailar.